Os petrolizos de Vilarmaior pertencen ao Grupo Galaico de Arte Rupestre. Teñen unha antigüedade de uns 4.000 anos e pertencen á Idade do Bronce. Son basicamente figuras xeométricas, sobre todo circulares, e combinacións entre elas. Aparecen tamén algunhas líneas, algúns cadrados. Por fin este ano aparecen o primeiro zoomorfo e algunhas armas tamén, un par delas en concreto, unha alabarda e un puñal. E tamén uns antropomorfos bastante curiosos, maravillosos polas técnicas que emplean a hora de realizalos, como vacías, líneas continuas para dar un maior relevo, e incluso algún deles semella que intentan darlle sensación de movimento. Arriba baixan, fan unha perna, suben, fan a outra, volven a subir, baixan. Sí, que pasa.